preocupa hoxe relativo á asunción por parte do Servizo Galego de Saúde da titularidade dos centros ou do mantemento dos centros de atención primaria no noso país. Eu creo que a estas alturas, e dado xa o convenio, grande parte deses centros de saúde xa terían que ter sido asumidos por parte da Consellería de Sanidade e descoñecemos por que está vendo tantas trabas a día de hoxe, porque xa non é este o primeiro que ten ocupado o traballo desta Comisión Quinta. Non está a ser así, non se está a asumir en moitos casos porque en algúns faltan trámites, noutros non se iniciaron, noutros van con retraso, pero que resulta incomprensible é que nos centros nos que xa se entregou toda a documentación e xa están pues, prácticamente finalizados todos os trámites co preceptivo recoñecemento por parte da propia Xunta de Galicia, esa asunción da responsabilidade nos centros de saúde non se dé que é o caso que sucede no de Mugardo. Saberá pois o señor Campa como foi o proceso e que o Pleno Municipal do pasado 29 de febreiro deste mesmo ano aprobaba por maioría absoluta, incluindo tamén o apoio, por suposto, do Partido Popular, unha moción municipal que, aparte de instar a Xunta a unha serie de arranxos no centro que xa debatimos na pasada comisión, instaba a Xunta de Galicia a asumir dunha vez por todas a titularidade do centro, porque fai anos que está xa toda a documentación presentada, incluso para todos os grupos, incluso o propio do Partido Popular, resulta, entendo que é incomprensible que siga esta situación igual. Teño aquí o expediente, está toda a documentación entregada. O 10 de setembro de 2008 aprobouse polo Pleno da Corporación o convenio de colaboración entre a Consellería de Sanidade, o Sergas e o Concello de Mugardos para a asunción dos custos de mantemento do Centro de Saúde. Empezouse a remisión da documentación en 2010. Tras aportar diversa información requerida e o ditame da Comisión de Facenda, Patrimonio, Promoción Económica e outras, e a propia arquitecta municipal, o Pleno aprobou por maioría en 2012 segregar e ceder gratuitamente a parcela do centro de saúde porque había pues, un anexo dunha especie de parque que hai diante e eso obviamente ten que facerse cargo o concello. Se entregou todo o pertinente certificado catastral. En xullo de 2013, a Dirección Xeral de Facenda solicitou o concello certificación da obra nova, modificación do IBI e a documentación económica. O 29 de agosto aprobouse a exención do IBI para que a Consellería de Sanidade non teña que facerse cargo de, o sea, non teña que pagar, non haya que pagar polo IBI desta edificación. Aportouse a documentación económica, copia compulsada da nota simple do rexistro da propiedade, a copia compulsada da escritura da declaración de obra nova, o comunicado do rexistro da propiedade de inscripción da declaración de obra nova, e finalizouse a totalidade do envío de documentación a 25 de novembro de 2013, quedando pendentes xa da xuntanza entre FEGAMP e Servizo Galego de Saúde para a toma de decisión desa asunción. E, con todo, a propia xefa de Patrimonio confirmou en xullo que toda a documentación estaba correcta e finalizouse esta fase e quedou simplemente pendiente da asinatura pues, do convenio. De feito, houve algunha reunión tamén, creo recordar, que co señor Félix Rubial daquela e con outras persoas da propia Consellería de Sanidade. Entón, o que resulta bastante incomprensible que isto foi a finais de 2013, podía estenderse a 2014, pero que estamos xa finalizando o primeiro trimestre de 2016 e que a situación siga igual. E, polo tanto, preguntamos á Xunta de Galicia por que esta situación sigue igual, por que non se asumiu a titularidade deste centro de saúde, por que isto está paralizado e se vai á Xunta de Galicia asumir definitivamente a cesión do centro. Non entendemos, como non entende ninguén ali, ou sea, ningún dos partidos políticos, porque podía ser, efectivamente, hai algún caso no que queda algún trámite pendiente, que a propia Xunta recoñeza que está en toda a documentación e que posteriormente pois non se asuma ese centro e, polo tanto, queremos saber cal é o motivo que pode esgrimir a Xunta de Galicia para que esta situación siga así e, por suposto, que nos informe de cando vai a ser asumido finalmente o centro de saúde, o seu mantemento. Nada máis por agora, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Señor Fernández Campa, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días, señora diputada. Bueno,
Como ustedes saben, en xaneiro de 2006 foi formalizado o acordo entre a Xunta de Galicia e a FEGAN, a Federación Galega de Municipios e Provincias, polo que se estableceu o contido do desenvolvemento do chamado Pacto Local na Comunidade Autónoma de Galicia. ¿No? En dito acordo, entre outras cosas, se recolleron unha serie de actuacións que estaba a asunción dos custos de mantenimiento dos centros de saúde a cargo dos concellos. Un proceso de asunción que estaba previsto de xeito voluntario para que os concellos o formalizaran a través de convenios particulares que se asignaran a cada un dos concellos e dentro do acordo que se levaba a cabo dentro da FEGAN. No acordo estaba previsto que este proceso de asunción se levaría a cabo de forma